Non ven ninguén máis. Jairo é posible que se reincorpore. Vale. Pero Carlos non. Carlos non, desculpámoslo por asuntos persoais. Vale. Ben, pois, entonces damos comezo ao pleno ordinario do Concello de Melide na súa sesión de martes 5 de agosto de 2025. O primeiro punto da orde do día é a aprobación da acta anterior. Algo que decir con respecto á acta? Alcalde, nós temos unha puntualización que facer. Na acta? Sí. Faga. Estamos de acordo en termos xerais ca acta, pero sí que vimos notando que en canto ás preguntas se contestan, se relacionan na parte de atrás, pero non se relaciona o encabezamento, é dicir, o enunciado da pregunta. Entonces queremos solicitar que aínda que se fai referencia ao rexistro de entrada, para un futuro que quede registrado a pregunta ca resposta, porque senón é un pouco ilexible. Entón, queremos que se corrixa eso, porque pensamos que é a maneira que se viña facendo e entendemos que senón pode provocar incoherencias na lectura a partir de mocións, rogos ou preguntas. En calquer caso non será elixible, será pouco comprensible. Estou de acordo ca apreciación que fixo vostede. É dicir, se leo pregunta 1 e unha resposta, non sei se me estou explicando debidamente, o coherente é ter un enunciado para que se poida vincular unha cousa con outra, simplemente iso. Mellor. Votos a favor da aprobación da acta? Nós queremos, evidentemente, que se corrixa e vamos a aprobalo, se se corrixe. Eu digo, nas seguintes actas, esta non a vou modificar. Pois entonces a nosa é a abstención. Moi ben. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Non existen. Continuamos. O punto 2 da orde do día é o ditame sobre a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 21/2025, transferencia de crédito número 3/2025. O acordo que se propón ao pleno é a aprobación inicial, aprobar inicialmente o expediente de modificación orzamentaria 21/2025 vía transferencia de crédito 3/2025 entre diferentes áreas de gasto por importe de 200.000 euros, de acordo co detalle que se indica no acordo. O expediente de modificación orzamentaria tramitarase conforme se sinala nos artigos 169, 170 e 171 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 42 do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, considerándose o presente acordo de aprobación inicial polo Pleno como definitivo de non presentarse reclamacións contra o mesmo durante o prazo de exposición pública. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. En canto ao asunto da transferencia de crédito 3/2025 que nos trae hoxe a este pleno, pois temos que decir unhas cantas cousas, non? Nos sorprende que estes 200.000 euros se saquen dunha partida que é asistencia social, dependencia, axuda no fogar, para, paso a ler, aplicarse nos orzamentos do Concello de Melide nos seguintes artigos, é dicir, 200.000 euros de asistencia social e dependencia e axuda no fogar para promoción cultural e outros gastos diversos, 20.000 euros, promoción cultural e outros traballos realizados por outras empresas e profesionais, 30.000 euros, festas populares e festeixos e outros gastos diversos, 80.000 euros, información e promoción turística, estudos e traballos técnicos, 10.000 euros, administración xeral de infraestructuras e outros traballos realizados por outras empresas e profesionais, 30.000 euros, e estradas, mantemento de infraestructuras e bens naturais, 30.000 euros. Ben, a noso xuicio, esta transferencia de crédito non pode ser apoiada polo Partido Popular porque creo que non estamos para tirar cohetes en canto a asistencia social e dependencia e axuda no fogar, é dicir, temos un post social que efectivamente se distribúe casi 94.000 euros para axuda social e outro tipo de carácteres de servicios sociais que están ubicados no centro social, pero as listas de agarda en axuda á dependencia creo que non son o máis
do que máis pode presumir este goberno. É certo que nos sorprende sobremaneira que un goberno que se presume de esquerdas, un goberno que leva a bandeira do ben e da xustiza social, un goberno que sempre ten para dar leccións á dereita, inda que efectivamente eu entendo que o Partido Popular é un partido de centro, e que efectivamente no eixe está máis a dereita que a esquerda, pero evidentemente preocupado polos problemas dos cidadáns e sobre todo polos veciños e veciñas de Melide. Non sei como lle prestará aos 108 usuarios que están agardando ben axuda no fogar ou ben dependencia, que eses 200.000 euros vayan pasar a cultura, a festexos e en unha meirande parte a pagar o voto do BNG neste goberno tripartito. É dicir, non sei se podedes estar orgullosos de estes 200.000 euros, non sei como ides agora a defender que un orzamento que se presumía que estaba totalmente cadrado, pois unha vez máis temos que decir que era un orzamento fantasma. E o digo e o reitero hasta a saciedade. Un orzamento que levaba efectivamente nominativas para festas nas parroquias, nominativas que hoxe ainda non están convalidadas, é dicir, non están os convenios asinados. E aquí van os 80.000 euros que van en gastos diversos. Un incremento hacia algunhas asociacións e outras non, que nunca foi explicado por este goberno. E todo isto a costa dos máis vulnerables. É dicir, a ver como lledes explicar a un grado 3 que eses 200.000 euros non van a estar para dar axuda a dependencia, porque podedes facer un baile do que queirades, pero o certo é que hai 108 usuarios en lista de agarda. Acabo de mirar os decretos deste pleno e, se mal non recordo, hai creo que está repartido, aténdense 72 no SAC no mes de xuño, e hai 86 solicitudes pendentes no mes de xuño, vale? Entón, hai 3.979 horas efectivas de axuda á dependencia e no fogar, das que executades 3.932, pero non pedides ampliación de horas desde o 25 de xaneiro de 2022, 25 de xaneiro de 2023, do 24, do 25, camiño do 27. E sí, efectivamente, me des decir que iniciastes o procedimento para vin aí unha factura dun estudio técnico para axuda no fogar, para iniciar a licitación, porque, bueno, dunha vez por todas, algo teredes que facer, o tempo pasa, non? E o plan este económico financiero, pois decides que tedes que licitar e polo menos un estudo técnico. Bueno, a ver en que acaba isto. Pero, volvo a decir, leccións sobre xustiza social e ben común, ninguna. Asistimos a unha modificación orzamentaria que deixa atrás os máis vulnerables, solo por un voto, 200.000 euros, e a consta da axuda á dependencia e a axuda do fogar, cuestión da que non imos a ser partícipes. Entón, eu simplemente, despois diredes que estou equivocada, que estamos equivocadas, é dicir, hai que coller a memoria da alcaldía, firmada polo alcalde o 2 de xuño, e aquí está a aplicación orzamentaria. O concelleiro que se ocupa das contas, a Xosé, está como sempre dicindo que vivo nunha realidade paralela. Non, isto é a memoria de alcaldía. E se sacan 200.000 euros de asistencia social, a aplicación orzamentaria 2313/2027-06, e se dá de alta noutras aplicacións orzamentarias. Entón, se tan bon era orzamento, porque se trasladan 200.000 euros para, de repente, de asistencia social, da que tanto presumistes que aumentabades moitísimo un gasto social? Veremos ahora na execución do orzamento no ano 26, na liquidación na conta xeral, a ver a donde van a parar. Había sobre o papel, porque isto aguanta de todo, había sobre o papel cartos para as nominativas das parroquias, ainda non están dadas, estamos en agosto. Aprobastes o orzamento, tedes un plan económico financiero que vos di que tedes que ter prudencia. Entón, claro, xa non hai remanente de tesourería do que poidades tirar, porque entón a inestabilidade xa non é máis 27.000 euros despois de axustes. Entón, non é o Partido Popular non vai a ser cómplice, vades ter que explicarlle aos veciños e veciñas de Melide que están agardando en situacións de franca necesidade, de grado 1, grado 2, en lamentable grado 3, porque esas 108 personas
non van a ter as horas e eses 200.000 euros se van a dirimir para outras partidas. E digo eu, para que xa vaya xa me adianto, non estou dicindo que a promoción cultural non sea importante, pero hai prioridades e, por suposto, o gasto social é prioritario para os melidenses e máis tendo esas cifras que tedes de lista de agarda. Ben, eu creo que goberna na Diputación o PSOE en pacto co BNG. O BNG ten a carteira de Cultura e creo que había outras vías para eliminar estas cuestións e financiarse de outra maneira. Así, o único que estades dicindo é sacamos 200.000 para meter noutra caixa. Isto que é o orzamento e a modificación orzamentaria. Efectivamente, Xosé, que sei que o vas a sacar, ten os informes económicos financieros de intervención favorables. Pero por qué? Porque cumple procedimentalmente. Ahora, éticamente, vos, os defensores da justiza social, os baluartes de que a dereita recorta, e ora que vades recortar vos? Sacades dunha cousa que é prioritaria para outra. Non, nada, non. 200.000 euros. 200.000 euros. Aquí non dide onde vades sufragar asistencia social e axuda no fogar. E, sobre todo, Carmen, non sei como eres capaz de estar hoxe sentada aquí neste pleno para ser partícipe desto cando tes 108 persoas en lista de agarda no SAF e na axuda a dependencia. Sei que é moi complicado ampliar, xa non me vou meter en como está o precio da axuda, en como está despagando, xa non me vou meter en cuestións administrativas. Agora, si é certo que isto clama al cielo e simplemente por manter a maioría e gobernar e poder facer a política de cultura que neste caso lle toca a edila do BNG. Polo tanto, non vamos a ser partícipes para nada desta vulneración que ao noso xuicio trae este goberno a pleno e que vai a consta dos melidenses e dos servicios sociais dos melidenses. E hasta aquí a nosa primeira intervención. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a voceira de BNG. Nesta primeira intervención vou a permitir que o concelleiro de Economía vos explique a situación. Ten a palabra o concelleiro de AMLD. Bueno, vou a explicar nesta primeira intervención unha cuestión que na Comisión Informativa non o dixo o Grupo de Goberno, senón o Grupo de Oposición, que era unha cuestión simplemente técnica, e vemos agora que se intenta, e o vou a repetir porque se está mentindo descaradamente, mentindo, e vou pedir que pidas disculpas aos veciños e veciñas de Melide por mentir desta maneira, porque non se está recortando ni unha hora de SAF, e xa o demostrarei, nin sequera ningún servicio, nin se elimina, nin se reduce. Simplemente é porque na partida orzamentaria que aparece aí había destinado 1.245.818 para quitar a licitación do SAF. Na liquidación do ano 2024 gastouse na súa domicilio 890.000 euros. Donde está o recorte? En ningún lado. É que inventades para meterlle medo á xente. Como dixen, como din os propios informes, esta modificación de decreto non altera nin as cuantías dos mismos, como resultan nos informes, non afectan aos créditos disponibles para levar a cabo a disponibilidade e as horas destinadas ao SAF. Esta modificación de decreto respecta o principio de equilibrio orzamentario, non o digo eu, digo os informes. Din que se siga o procedimento, a parte do procedimento, di que se respecta o principio orzamentario. Pois son gastos orzamentarios, non que se financianse con ingresos públicos. En definitiva, xa dixen que o SAF, que a licitación que estaba prevista para hai un par de meses quitar a licitación, pero por distintos problemas retrasouse 2 meses, simplemente é por eso. Non porque se quita dunhos servicios, senón que estaban ligados á licitación. E xa sei que xa o dixeches antes que iba a quitar, porque é a realidade. E non podedes inventar cousas que non existen, porque podedes achacar a dereita, a esquerda, centro, non sei. Pero a realidade é a que é.
porque estáse facendo un gran esforzo dunha competencia que non é do Concello, que é exclusiva da Xunta de Galicia, que non sufraga máis que 14 euros a hora. Vale? Polo tanto, os concellos, que hai moitos que van entrar en bancarrota pola cuestión do SAF, porque a Xunta non se fai cargo dunha competencia que é súa, que leva anos reclamando a FEGAM. Vale? E os concellos asumimos esas competencias porque hai que cuidar e hai que atender á nosa xente. Por lo tanto, pido que demostres con documentos, con unha acta ou con un decreto, onde se reduciu, onde se eliminou calquer servicio no ámbito social ou calquera outro. Reto que o fagas. As palabras están moi ben, pero hai que dicilo con documentos, porque non é certo. E hai que demostralo. E non se pode andar facendo política de mentira, porque parece que xa se traslada as políticas e os discursos de outros ámbitos ao ámbito local. Para a primeira intervención, nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. Miren, mellor dito. O Partido Popular o que analiza non é especulacións, analiza expedientes. Entonces, o que trae a este pleno este goberno é o expediente de transferencia de crédito 3/2025. E en ningún lado di o que acabas de decir ti. Presumistes no orzamento de aumentar un 20% o gasto social. Ese gasto social que iba de subterfugio no orzamento abultado para o titular e, posteriormente, 200.000 euros para aplicacións de festexos e administración xoral, información e promoción turística, o que, bueno, se nos poñemos a desgranar aquí as facturas que van aquí, xa non acabamos hasta o ano que ven. Pero deso tamén teremos tempo, de tanto que falas de documentos e soporte documental. Por lo tanto, a ver si eres capaz, Xosé, de deixar de facer demagoxia e ler o que vos mesmos firmades. 200.000 euros en transferencia de crédito. Transferencia de crédito /3/2025, que van a parar a estas aplicacións orzamentarias que nada teñen que ver con asistencia social. Entonces, se 200.000 euros dis que estades pagando a hora da axuda a domicilio a 16 euros, se os divido, me dan 12.000 e pico horas de axuda a domicilio ou de dependencia. E se teño 108 usuarios, porque teño que seguir mantendo solo 49 usuarios no SAF e solo 67 usuarios na dependencia, se teño 200.000 euros que teño en asistencia social, dependencia, axuda no fogar, estudos e traballos técnicos? Por que non aumentas ese gasto e aumentas e disminuyes así, aumentas o servicio e disminuyes así a lista de agarda que tes? Por qué? Porque estos son datos dos decretos que veñen para este pleno, son datos da liquidación que ven en maio de recibos pagados de dependencia e de axuda no fogar. E, por suposto, está firmado polo señor alcalde. Polo tanto, presumides do 20% de aumento de gasto social nun orzamento. Vale, pero ahora é que resulta que iba a licitar, xa supónse que non ides a licitar. Cando nas preguntas do anterior pleno decides que non licitades. Vale, efectivamente. E volvo a reiterar, procedimentalmente, claro que cumplides, é dicir, traedes unha modificación orzamentaria a pleno, se discute en pleno, vai a exposición pública e efectivamente cambiades unha caixa de orzamento de asistencia social a outra de cultura e festexos. Procedimentalmente está perfecto. Leemos aquí, procedimentalmente, o que di a interventora é: oye, cuidado, porque tedes un pez, entonces hai que estar vixiantes. Agora, éticamente, que estou mentindo? Pois explícallo ti, explicádelo vos, os 108 usuarios que están esperando. Porque se tanto minto, será fácil descabalgarme. Se eses 200.000 euros, en vez de derivalos para aquí, o derivas para a axuda a dependencia, non tes problema. E, efectivamente, a Xunta, a Xunta financia. E a Xunta financiou 120.609 euros con 72 en xuño, dunha cousa, en xuño, e 123.362 euros de dependencia. Competencias. Todas as administracións solidariamente asumen competencias
e evidentemente os servicios sociais son competencia compartida. Que eu sepa, os servicios sociais non é algo que teña que facer así o Concello. E nas súas palabras tamén se deixa de maneira, como diste moitas veces, torticera, dicindo que como quen que solo financia o Concello. Non financia o Concello. A Diputación financia a axuda á dependencia, a axuda no fogar, a Xunta o financia, o usuario financia e o Concello efectivamente tamén o financia, pero para eso pagamos os nosos impostos, para servicios sociales de calidade. Entonces, sí, vai haber recortes, porque hai 108 usuarios que non vades a atender e van a ir para o pacto de goberno para o voto que sí do BNG. E iso, verdadeiramente, vindo dun goberno que pretende dar leccións de pacifismo, de xustiza social, de ben común, si fora a dereita, buenos servicios públicos, non sei que, non, pero que este é o expediente que hai. E non teño que pedir perdón por nada, porque este é o expediente que hai, 200.000 euros que se moven da asistencia social para atender outros menesteres que menos o de 30.000 euros que é un investimento, o outro é todo ben gasto corrente, é dicir, factura que hai que pagar e que factura que se prestará un servicio, pero ao noso punto de vista, e dígolo de verdad, constructivamente, creo que se debería facer un traballo grande de negociación cos vosos partidos na Diputación, que ten un remanente ben grande, para reajustar o gasto, polo menos este ano, para que se financien cousas culturalmente e se poidan seguir facendo cousas. Non estamos en contra deso. Agora, que se vulnere e que se financie a costa dos máis vulnerables, non. E non me vou a desdecir, e este grupo non se vai a despedir, ningún momento dunha punto e coma do que queda recollido na acta. Modificación orzamentaria que se move da asistencia social a outras cousas. Polo tanto, tiñadela aí, e se podía mover para atender usuarios que están xa valorados con grado 1, grado 2 e grado 3. Polo tanto, os datos están aí, eu non minto, eu non minto. E se non, rétote que me digas que mintes e que me leves a onde me tes que levar. Polo tanto, a min isto de darlle a volta porque cumples co procedimento, sí, o procedimento se cumple. É o procedimento para facer unha modificación, pero éticamente, cambiar 200.000 euros para festexos e para outros traballos, que normalmente son traballos de empresas que cambian o seu nome dunha maneira e doutra e a súa sede social para poder seguir contratando co Concello certos servicios. Vamos a ver, que non nacín onte. Por exemplo, las nueces. Polo tanto, seamos serios, debémolo ao pobo de Melide. Non vamos a ser cómplices deste pacto que vulnera un dereito dos máis vulnerables, é dicir, aqueles que necesitan un servicio público esencial, que é axuda a domicilio e axuda a dependencia. E sigo dicindo, eses 108 usuarios son os que lle tedes que dar as explicacións. O Partido Popular xa sabe a explicación, xa sabe cal é o peaxe que tedes que pagar. Moitas gracias pola súa intervención. Bueno, primeiro aclarar unha cousa e que quede claro. Este cambio orzamentario non é exixencia do BNG. E poden xo aclarar o diante Melide. Non é unha exixencia. Nin siquiera é unha solicitude. Nin siquiera existiu unha solicitude. Co cal, estás insinuando que exertín unha especie de chantaxe para manter o pacto de goberno. Está lícito. Señora portavoz do Partido Popular, tuvo vostede dúas intervencións suficientemente prolixas, ainda que repetitivas para o meu gusto, pero está falando unha tarde de agosto, que como era aquella poesía, que por maio era por maio. É dicir, o único que pretendía dicirlle que ahora mismo está falando a portavoz do BNG e deixará usted falar, deixa falar. Se quere, oye, non fales, porque non te gusta.
Pode seguir vostede ca súa intervención. Gracias. Eso. Gracias polo permiso. Primeiro eso, aclarar que non é unha exixencia, nin siquiera unha petición por parte do BNG, nin desta concelleira, que quede claro. Despois decirche que as actividades culturais que realizamos en Melide, todas elas, as do Río Furelos, os vermos na rúa, as escolas deportivas e culturais, que son moi necesarias para a conciliación familiar, que a mellor iso tampouco é socialmente reprochable, penso. Todo eso, a menos que pretendades que o retiremos, todo eso costa cartos. A que sí? Bueno, pois hai que pagarlos. E rematei. Ten a palabra o voceiro de AML. Bueno, e antes de volver, que sempre fai insinuacións de certas empresas e tal, e nomea empresas, deberías estudiar máis e ver que esas mismas empresas traballan para varios tamén concellos do Partido Popular, non só neste concello. Por lo tanto, insinuar cousas raras comigo non vai. Ben, como dixen na miña primeira intervención, e volvo a repetir, que sigues mentindo ao povo de Melide, porque, señora Dalia García, vostede deixou a alcaldía no ano 19 e na modificación que firmou vostede no contrato, na modificación número 5, firmou unha modificación de 40.032 horas ano, vale? Este goberno, no ano 22, firma unha modificación do contrato para elevalo a 47.748 horas. É dicir, no 19 40.000, no 22, no 20 pasouse a 44.000, no 22 a 47.000 e hai na actualidade 56.000. Fomos subindo o número de prestación de horas. Non sei onde está o recorte. Non existe. Polo tanto, é dicir, do ano 19 que deixa vostede a alcaldía, ao ano 22 aumentáronse en 7.716 horas. E ahora mismo a diferencia son en 16.300 horas anuais. Non sei por onde está ese recorte. Non existe. Por lo tanto, non houve ninguna eliminación, non hai reducción con esta modificación de crédito. Non existe, porque minte descaradamente, porque existe ahora mismo 16.300 horas máis que na súa época. Por lo tanto, non se pode facer da política engano. Non se pode facer. Exactamente. Que eliminación de instri? Quen aprobou o programa Xantar na Casa? Non fostes vós, fomos nós. Quen implantou o servicio de madrugadores neste concello? Fomos nós, non fostes vós. Quen lle dedica ás entidades que prestan axuda aos máis desfavorecidos neste concello? Aumentamos 7.000 euros máis que vostedes. Ese é o compromiso que ten este goberno coas entidades que se dedican á prestación de servicios sociais. Quen implantou o servicio de atención temperá? É dicir, vaise destinar nestes próximos 4 anos 4 millóns de euros ao SAF. De onde conta vostede que se están eliminando servizos? Pero de verdade se cree vostede mesma o que está dicindo? Eu creo que non se pode creer. Nin yo crea, xente, porque xa non vos creen. Porque, de verdade, aumentamos os servicios ano e ano e ven que se reduce por cambiar unha partida orzamentaria porque non se dá executado neses 2 meses eses 200.000 euros. Pois non se pode dicir que con eses, eses xa financiaban unha serie de horas e como se cambia xa non se van a financiar. Non é certo, porque se financian as horas que están contempladas. Por lo tanto, como dixen, non se pode mentir. E digo, vostede sigue reafirmando que se eliminan. Pois a súa versión é que se eliminan e a nosa non, porque están aí os datos dos servicios que se prestan e das horas que se atende.
o gallá, pero que non lo financie máis, porque é competencia da Xunta. Debe de nos pagar 14 euros, que nos paguen os 23 euros que vai costar a prestación do servicio. Polo tanto, non enganen e nós seguimos xestionando o Concello. Gracias. Moitas gracias, señor portavoz. Nas intervencións da voceira do Partido Popular acabo de enterarme ahora que o Partido Popular é de centro. Benvidos, porque parecía outra cousa. Di vostede non minte, vostede falta a verdade, que esta é unha maniobra do BNG porque lle temos que dar dinheiro para as súas funcións. É falso, rematadamente falso. Vostede limítase a especular. Vostede especula. Señor Jairo, facía usted antes xestos de desaprobación porque o voceiro de Adiante Melide foi o ano 2219. Efectivamente, un ten que comparar o que facían os demais e o que facemos os demais. Pódeme deixar falar ou non me vai deixar? Mire, se sigue vostede nesa línea, as próximas veces que vostede interveña, vão estar interrumpindo continuadamente. Vale, pois o que non lle permito é que o faga agora mesmo, pois estou falando eu. Eu estuve encalado aquí, escoitándoa pacientemente, sin ningún problema. Eu falo do expediente, non falo de cuestións persoais. E vostede sempre mete algo persoal con respecto a esta persoa. Non metí nada persoal. Dixo vostede que eran de centro e eu dixenlle que habían venidos, porque non sabía eu eso. Estaba despistado, pensei que eran de dereitas e que pactaban ca extrema dereita. Eso é... Moitas gracias, moitas gracias, moi amable. Podo seguir? Sí, permíteme vostede seguir. Pois moitas gracias, hombre, moi amable. Moi amable. Sabía vostede que eu teño un familiar que necesitaba axuda a dependencia e que, por exemplo, na Xunta tardaron ano e medio en contestar? Pero déxeme falar, hombre. Ou non me vai deixar falar. Estaba interrompindo usted cada 2 segundos. Déxeme falar porque estou no turno da miña palabra. Bueno, pois a relación que teña usted con seu pai... Bueno, pero pódeme deixar falar. Pódeme deixar falar. Pódeme deixar... ¿Me puede dejar hablar? Sí. Vale, pues... Vale, pódeme deixar falar. Ainda non podo... É que non podo falar. Pero faltei o respeto, usted. Sí. Sí. Vale. Pois, podo falar? Sí, podo falar. Moitas gracias. É vostede moi amable. Gracias. Podo falar? Sí, gracias. Moi amable. Bueno, decía vostede que este era un acordo do BNG, que entonces que tiñamos que dar dinheiro e falta vostede simplemente a verdade. Aquí a única cuestión é que vai haber un concurso público ao SAF e resulta que había presupostada unha cantidad e como non podemos sacalo por circunstancias diversas, pois fixamos unha modificación de crédito de 200.000 euros. Punto, e se acabou. Non é máis. Mire vostede que cousas di, que intervencións fai, simplemente é que había presupostada unha cantidad e collese unha cantidad porque non se vai utilizar porque o concurso público non se pode facer en este momento. Tan simple como eso. E di vostede, non, podedes meter esa cantidad? Non, esa cantidad necesitámosla no momento que fagamos o concurso público. Complexísimo, vamos. Evidentemente, eu estou de acordo que cada un ten que ter as súas competencias. Esta é unha competencia da Xunta que ten abandonado. Sin ir máis alá dos comentarios que fixo o portavoz de Adiante Melide, dicindo de unha serie de servicios que non estaban implementados en este Concello e que agora sí. A ver quen ten máis interés. E nós, cando propoñemos calquer tipo de medida, non é para, como dicía vostede, para presumir, non. É para que a xente viva mellor. Simplemente. Cando os informes de intervención son contrarios ao que plantea o Goberno, un follón.
Cando son favorables é procedimental. É dicir, cando son favorables, mal. Cando son desfavorables, peor. Bueno, pois esa é a súa maneira de interpretar a política. E ademais reafírmome todo, punto por punto, todo o que dixo o portavoz de AMLD. É dicir, vostede fala de vulneracións e eu falo de terxiversacións. Son dúas maneiras diferentes de ver as cuestións. Pediume vostede a palabra en un momento. Hai algún problema en que interveña? Interveña vostede, venga, dígame. Sabes tan perfectamente como a mí que eso non é unha realidade. As listas de agarda temos dependencia, temos básica, hai xente que está en básica que está en dependencia que está prestando servicio en básica, hai xente que ten recoñecido outro dereito que aparece nas listas do SIGAD, que é a lista que publica a Xunta todos os mércores. Entonces, a realidade non é de 108 usuarios en lista de agarda. A realidade é que temos todos os grados 3 cubertos, non temos ningunha hora disponible, sí, é así, dale, non teño por que mentir. E nada máis, quería facer unha aclaración que non é verdad o de 108 lista de agarda. É certo que fixeche unha pregunta no pleno e se che deu, pois, non me recordo se é exactamente esa cifra, pero contabilizouse todo. Se se leva non me acordo exactamente, máis ou menos, se se fai un reconto da xente que está duplicada, da xente que ten outro recurso asignado e aparece en lista, porque hasta que o fagan efectivo non se elimina da lista e a veces tardan meses en eliminalos, ainda, por exemplo, estando nunha residencia aparecen en lista de SAP, a realidade é moito, moito menor. Nada máis, era só eso. Paga. Sí, claro. Eu os datos son os que saco dos decretos e os que pregunto polo cane de transparencia. Independentemente de eso, o sumo. E as horas que hai no Concello de Melide, efectivamente, anuais, 47.748, porque hai asignadas 3.979. Quedanos libre 47, que supoño que serán as de emerxencia, por si pasa algo. Vale, entón 69, 39, dan 108. 47. Un ingreso hospitalario que ese mesmo día esa temporada ten unha baixa temporal. Obviamente están paralizadas porque unha persona está no hospital. Eso non é o obxecto do debate, 47. As horas usadas, non hai ningunha hora disponible. Temos 5 que se van a dar esta semana para unha emergencia social. Punto, básica. Dependencia, están todas as horas ocupadas. Obviamente, hai ingresos hospitalarios, hai xente que se vai de vacacións cos fillos, hai temporalidades que pode ser que non estén usadas. Teñen o recurso asignado, pois están de baixa temporal, sin máis. Non me estou metendo con esas cuestións de índole diaria, que esas son cuestións de día a día. Estou dicindo que en grado 1, en grado 2 ou en grado 3, se sumamos todos, hai 108 persoas. Por lo tanto, non estou faltando a verdade. Eu teño os datos, ti sabrás o que tes na tua consellería. A conclusión é igual. É dicir, gracias pola aclaración, pero a aclaración que non quere escoitar non vai servir de nada. Por lo tanto, votos a favor de a aprobación inicial da modificación orzamentaria número 21/25. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar ás abstencións. O punto número 3 é o ditame sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 339M/2025 de data 1 de xullo de 2025 en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao segundo trimestre do exercicio 2025. O seguinte punto é tamén unha dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 340M/2025 de data 2 de xullo de 2025 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao segundo trimestre do exercicio 2025.
O seguinte punto, número 5, é a dación de conta das resolucións da alcaldía. E o punto número 6, xa pasaríamos a mocións, rogos ou preguntas. E hai unha moción. Perdón, sí. Grupo Municipal do Partido Popular de Melide, o abeiro do disposto no Regulamento de Organización e Funcionamento, plantexa a moción. Bueno, boas tardes a todos. Tenemos esta moción que, consideramos que non é unha moción política, senón que é unha chamada á responsabilidade institucional. A seguridade, pois, é un dereito básico, pois, da ciudadanía. Temos unha moción, pois, para convocar de forma urxente unha xunta local de seguridade cidadá en Melide, e, considero que non convocala, pois, é desatender unha responsabilidade como administración local. Vai a falar desta moción non queres contestarme en principio neste, pero podrías contestar algo. Bien, vamos a votar a urxencia desta moción. Votos a favor. Apróbase. Pase a defendela. Ben, pois traemos esta moción para a convocatoria urxente da Xunta Local de Seguridade Cidadá en Melide. O Grupo Municipal do Partido Popular de Melide, ao abeiro do disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, presenta para o seu debate a aprobación a seguinte moción para a convocatoria urxente da Xunta Local de Seguridade Cidadá en Melide. A Xunta Local de Seguridade é o órgano de coordinación e cooperación entre a Administración Xeral do Estado e as entidades locais en materia de seguridade cidadá. Segundo establece a Lei Orgánica 2/1986 do 13 de marzo de Forzas e Corpos de Seguridade. Este órgano permite coordinar de forma eficaz os medios dispoñibles entre os corpos e forzas de seguridade do Estado e as policías locais e facilita a implementación de estrategias conxuntas en materia de prevención, vigilancia e resposta ante problemáticas vinculadas coa seguridade cidadá, tales como roubos, actos vandálicos, botellóns, ocupacións ilegais, delitos contra a convivencia e a violencia de xénero. Nos últimos meses, o Concello de Melide está a vivir unha situación crecente de inseguridade. Produciuse un número importante de roubos, así como actos vandálicos e sensación xeralizada de desprotección na veciñanza. Incluso hai veciños que nos trasladan ter recibido ameazas por parte de outra xente cando transitan por espazos públicos do Concello. A isto súmase a práctica de desaparición da Policía Local, que pasou de contar con 9 axentes ao inicio do mandato a 3 na actualidade. Esta carencia de medios humanos impide unha cobertura axeitada das necesidades reais da poboación e contribúe a agravar a sensación de desprotección dos melidenses. Esta realidade está a xerar un fondo malestar social e unha sensación de abandono institucional ante a cal resulta imprescindible unha resposta inmediata, coordinada e efectiva por parte das administracións competentes. Convocar a Xunta Local de Seguridade permitirá abordar estas cuestións con todos os axentes implicados, compartir información actualizada, establecer plans de acción e reforzar a seguridade en beneficio de todos os melidenses. Por todo anterior, solicítase da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Instar o alcalde presidente do Concello de Melide como autoridade competente a que convoque con carácter urxente unha reunión da Xunta Local de Seguridade Cidadá no prazo máis breve posible. 2. Solicitar que nesta convocatoria sexan invitados a participar os seguintes organismos e entidades: a Subdelegación do Goberno na Coruña, a Garda Civil como corpo con competencias no término municipal, a Policía Local de Melide, os Servicios Sociais municipais para tratar temas como violencia de xénero, menores ou persoas en situación de vulnerabilidade, representantes dos distintos grupos políticos, entidades municipais e calquera outro corpo ou entidade que se considere oportuno segundo a natureza dos temas a tratar. E 3. Incluir na orde do día da citada Xunta Local de Seguridade os seguintes puntos: análise e avaliación da situación actual da seguridade no municipio, identificación de zonas e problemas prioritarios, roubos, vandalismo, ausencia de policía local, etc., establecemento de medidas urxentes para recuperar en máis medida a presencia policial efectiva e reforzar a seguridade da veciñanza,
estudo da situación do cadro de persoal da Policía Local de Melide e incluir o debate sobre a necesidade real da ampliación do número de efectivos e solicitar formalmente ao Goberno Central o incremento de efectivos da Garda Civil no termo municipal de Melide, tendo en conta que o destacamento actual se atopa nunha situación de mínimos operativos que dificulta o exercicio eficaz das súas funcións. Yo simplemente quería saber, a ver si los datos que tenéis sobre denuncias de robos, de todo el tipo de denuncias que haya, porque no tengo yo esa... Es una percepción personal, que es tan peligroso este pueblo. Entonces quería saber en qué os basáis, en el número de denuncias, porque me imagino que estudiaríais los datos, ¿no? Para decir que aumentó la delincuencia, los robos, etcétera. Me deis información simplemente, cómo se el aumento que hubo, por ejemplo, de estos últimos años en el número de denuncias por robo, por vandalismo, etcétera, en el concello, para hacer una visión más clara de, porque no tenía yo esa percepción de que fuera tan peligroso este pueblo. Eu só teño unha pregunta que facervos. Espero que non relacionedes o aumento, o suposto aumento de delincuencia que hai no pobo de Melide co aumento da poboación de estranxeiros que hai en Melide, porque xa escoitei comentarios dese tipo. Entón, espero que o aclaredes. Ten a palabra, en este caso, a que vai a responder á exposición feita polo Concelleiro do Partido Popular. A ver, con respecto a esta moción, varias cousas. Primeiro, decir que este goberno está en permanente contacto tanto ca Garda Civil do Concello de Melide como coa Comandancia da Guardia Civil como coa subdelegación do goberno da Delegación da Coruña, donde nos fan e lles facemos coñecedores da situación deste concello. Podemos estar de acordo no fondo desta moción. O que non nos gustan son verdades a medias ou verdades contadas e distorsionadas e que ao final distorsionan a realidade do asunto. Facer determinados comentarios en medios públicos dicindo que a situación deste concello é grave paréceme canto menos imprudente. Despois de moitos episodios que levamos vendo ao longo destes días ao longo do país, paréceme canto menos imprudente. Melide pode ser que haxa determinado momento en que houve un aumento de determinado tipo de delincuencia, pero Melide é un pobo seguro. Decir nos medios de comunicación que é unha situación grave, bueno, canto menos, repito, imprudente. Despois, por outra parte, aí falades de a práctica de desaparición da policía local. Primeiro, aquí nunca houve 9 policías locales, 7. Despois, creo que tedes, dixo a ti que fuches que na presentaches, tes que ser coñecedor de que do querer o poder na administración hai un chanzo ben grande. Aquí o que pasou ca policía local, e debedelo saber, é que unhos membros da policía local pediron uns dereitos que obviamente lle hai que dar e hai que lle reconocer, como foi o traslado a outros destinos por iniciativa propia e unha segunda actividade que lle tes reconocer, e teslle que reconocer a sabendas que durante unhos meses moi largos ou incluso anos ese servicio vai ser deficitario porque non podes cubrir eses servicios nin na policía nin local nin en calquer departamento deste concello, porque existe unha tasa de reposición que puxo o señor Montoro, aquel ministro que deu Montoro, perdón, que deu tanto que falar e últimamente ainda dá máis. Despois, os casos de violencia, sabedes que se creou a mesa interinstitucional, estaba creada, retomámola porque estaba paralizada, retomouse e creouse a mesa policial onde semestralmente facemos reunións para tratar en concreto esas temas sobre todo de violencia de xénero, onde participa a Guardia Civil, Policía Local e Servicios Sociais.
E, por outra parte, outra cousa que nomeades aquí na moción e que creo que debedes retirar é que na proposta de acordo propoñedes que haxa representantes de todos os grupos políticos. Hai un decreto de lei que regula o funcionamento das mesas de seguridade. En ningún momento aparece os grupos políticos, e máis sendo un órgano colexiado que ao final que coordina e coopera as diferentes forzas de seguridade no término municipal. En principio eu creo que ahora mismo nada máis, e considero que ese punto se debe retirar para ser aprobado pola nosa parte. Gracias. Ten a palabra o señor Jaime. Ben, se non lles preocupa pois a seguridade do pobo, ao igual que outros servizos, pois é normal a postura, non? O aumento da población pois é unha cuestión lóxica, efectivamente, pero ninguén está a falar desa problemática. Se a poboación aumenta un 10%, pois evidentemente os servizos, ao igual que a seguridade no pobo, pois tamén debería aumentar. Como políticos deberíamos buscar solucións nese sentido, é dicir, entendo a situación da policía local, de que pois efectivamente estén de baixo, estén nas situacións que estén, pero debemos buscar alternativas. Temos unha protección civil, ou tiñamos, cales son os efectivos que temos agora mesmo en protección civil. Quero dicir, sí, correcto, pero, bueno, en fin, estamos a ver os problemas que están a suceder continuamente, asaltos, roubos, atracos, bueno, quizás alguna persoa aquí non vive a Melide, non é consciente desta situación, é dicir, a inseguridade que se vive ou que nos trasladan os demais veciños, pois é unha realidade. Vímonos nas festas que recentemente sucederon, que non había ningún axente, non había un membro de protección civil, non había absolutamente nada, non? Entón, pois, bueno, nós consideramos que esta parte, pois, efectivamente, habría que analizala, e o mellor, pois, sería sentarse nunha mesa, sin ánimo, incluso sin ningún tipo de ánimo político, senón convocar unha xuntanza, que se sente todo o mundo a falar dunha problemática pois, que afecta a vida diaria da nosa veciñanza, e analizar como solucionar este tipo de problemas que están a suceder no noso pobo. Ten a palabra a portavoz do PSOE. Yo vivo en Melide los 365 días del año y trabajo. ¿No lo parece? Yo ando bastante por la calle, trabajo en el pueblo. La verdad es que me sorprende. Sé que hay algún problemita, pero precisamente los problemas que yo conozco, las fuerzas de seguridad del Estado no me solucionaron absolutamente nada. Me tuve que ir con el paciente a llevarlo a urgencias porque la Guardia Civil no se quería hacer caso de ellos. Si partimos desde ese punto, casi a veces es mejor que los servicios sanitarios se ocupen de algunos problemas. Pero bueno, sigo diciendo. ¿Me dices cuál fue el aumento de la delincuencia? El número de robos, por ejemplo, en ocupaciones de viviendas, en vandalismo. Dame porcentajes, porque yo es lo que te acabo de preguntar, porque es que yo no... Sí, es cierto que se sabe que hay algún problema, pero para como decíais antes, que es un problema tan grave en el pueblo de Melide, necesito datos, porque si no, no acabo de verlo. No acabo de verlo, porque vivo en Melide y es que no conozco a nadie que lo atracaran. Bueno, sí, eso, lo de las carreras de coches sí que los oigo detrás de mi casa. ¿Sí? Pues no sabía nada. Pero, por ejemplo... ¿Sí? Pues no lo sabía. Pero, por ejemplo, ¿eso cuándo fue? Este año, el porcentaje. ¿Cuántas denuncias hubo este año, por ejemplo? No, pero, hombre, la policía local, está la Guardia Civil. A ver, cuando uno habla de delincuencia, digo yo que buscará los datos de la delincuencia. Y no es decir que hay atracos. Yo te puedo decir que aquí hay 50 accidentes, que hay muchísimos accidentes de tráfico. Eso tengo que demostrarlo con datos. Que hay muchísimos ACVs, tengo que demostrarlo con datos. Que hay muchísimos infartos, tengo que demostrarlo con datos, no diciendo que hay muchos delitos. Dime el porcentaje de delitos que hay, es lo único que te estoy preguntando, nada más. Y decirte que sí que vivo en Melide los 365 días. Bueno, a ver, algún día me voy de vacaciones. Pero el resto del año trabajo, vivo, como y duermo en este pueblo. Simplemente te estoy pidiendo datos para ver si realmente
el aumento de la violencia en los últimos 10 años es tan exagerada, simplemente. No te estoy preguntando otra cosa. ¿Tienes esos datos? Pues dímelos. Dímelos. Quiero saberlos. Quiero saber los datos. No, a mí que me... Mira, a mí que me digas que hay cosas, vale, yo te puedo decir que sí, que hay una fiesta a palos, pero si hay una fiesta, no quiere decir porque vayas a una fiesta te van a matar. Yo quiero datos, yo quiero porcentajes. Nos preocupamos más de las emociones que vienen de arriba y menos de los problemas de cualquier cosa. Por ejemplo, ¿eso qué quiere decir? Yo te estoy diciendo que me des datos, simplemente. No, es que es muy fácil. No, yo sé que no tienes nada más que decir porque no tienes los datos. Yo simplemente te pregunté por los datos. Es que no me tienes... De hecho, la moción me parece bastante interesante, pero necesito datos para saber que es un pueblo tan peligroso. No te estoy preguntando otra cosa. Dámelos. Yo, como enfermera. Yo soy concejal, pero no formo parte del gobierno. ¿Entiendes? Que te entre muy claro. Yo tengo la misma información que tienes tú a la hora de venir al pleno, porque no formo parte del gobierno. Si tú presentas una moción y quieres... No. Según lo que yo considere que es lo mismo que voy a hacer ahora, pero demuéstramelo. Te estoy preguntando datos. ¿Cómo quieres que vote a una moción a favor de la moción que presentasteis si no me das... te estoy diciendo a favor de la moción que estás presentando. Te estoy diciendo que me des los datos. Yo no sé... Yo simplemente te estoy pidiendo datos, nada más. No los tienes, punto y final. Pues ya está, todo dicho. Vamos a ver, eu debo de ser unha das maiores que está aquí neste pleno, despois do alcalde, creo, perdón, pero é así. Eu non teño sensación de inseguridade, Melide. Probablemente haya, pero é que mira, cando eu tiña 15 anos en este pobo, había pelexas a diario, fines de semana. Eu nunca sentín que estivera un pobo perigoso. Nunca. Que me parece perfecto que se reúna... Perfecto, porque hai que estar pendiente, pero asegurar que hai un aumento e que é unha situación gravísima a que está vivindo Melide de delincuencia, de inseguridade, de que tedes medo para andar pola rúa. Pois eu podo te asegurar, mira, esta zona de aquí é solitaria non, o seguinte. Eu nunca teño medo, porque nunca me sentín amenazada por ninguén. Entón, o problema da delincuencia está no rural. No, dime. Está no rural. Xa está. Non hai máis. Rematado. Despois as percepcións persoais de cada un con respecto a determinados asuntos son inalterables. Non, o que pasa que me parece que moi grave que digan que hai unha situación de inseguridade gravísima, gravísima. Hai que ter tino co que se di. Nada, eu non darlle máis voltas, simplemente que non poñan palabras na miña boca neste caso que non dixen. En ningún momento dixen que non nos preocupara a situación. De feito, dixen que no fondo da moción estábamos de acordo e tamén dixen que había cousas que correxir nesta moción para apoiala, sin máis. E tamén recoñecín que pode puntualmente haber determinados casos que haxa que analizar. Polo tanto, que non se poñan palabras na nosa boca que non dixemos. Nada máis, gracias. Bueno, vamos a ver. Eu, personalmente, estou en contacto non só coa policía local, que depende de min. Por suposto, quereríamos ter máis policías locales, evidentemente. A taxa de reposición non o deixa, como vostedes saben. Bien, cando poidamos, teremos máis policías locales. Eu estou en comunicación non só co posto da Guardia Civil de Melide, senón tamén ca comandancia da Guardia Civil en Santiago. Polo tanto, máis ou menos, teño unha visión de conxunto.
Cando a portavoz do Partido Socialista lle comentaba a vostede que é o que fai que este pobo sea tan peligroso, eu conozco máis povos que este. Que hai algunha carreira? Sí, evidentemente. Están localizadas as 4 ou 5 personas que fan o asunto? Sí, sí. Teremos que unha estrategia tal. Ahora, o que vostede me di que Melide é un pobo peligroso, eu non sei por onde anda vostede. Eu ando bastante pola rúa e nunca tuve a sensación de peligro. E ando solo, 90% das veces. Evidentemente, houve unha subida de poboación, sí, evidentemente, e que hai un montón de xente que traballa, fai a súa vida, igual que cando xente de Galicia se marchou a outros países, foi a facer a súa vida, e non por eso as cuestións cambiaron. Ante a pregunta que lle facía a señora Osoe, que puxera vostede casos concretos, eu sei perfectamente que houve un atraco, sei perfectamente. Eu donde vivía, nos houve varios. Sabe por qué? Porque pasaba a carretera de Santiago a Coruña por ali, e caíalles mellor. Non hai atraco? Sí. Investigouse? Sí. Localizouse o individuo? Sí. Hai algunha carga de vehículos? Sí. E eu, que tamén ando polos viños, como me recordan algunha vez, nunca vi ningún tipo de problema. Non sei se os veu vostede, eu non os vi. Na zona dos PAP na que eu vivo, paso por ali e, como diría un político reconocido, salvo en contadas ocasiones, pois é unha vida bastante normal. Que houve unha entrada nunha casa de unha persona por parte de un señor reconocido que viña exportado de Lugo, sí, evidentemente, sabemos, creo que se resolveu policialmente. Que hai algún caso pola carretera de Coruña onde hai unhas personas que ocupan unhas infravivendas, tamén o sabemos, pero hai un procedimento. A verdade é que me parece, señor Jairo, unha estrategia de alarmismo gratuita, porque cando se é político tamén hai que ter a responsabilidade de non decir cousas que non se aceitan á realidade, ou que se aceitan moi pouco, ou que son tan esenciales. É dicir, estamos de acordo en que hai que ter unha xunta de seguridade? Sí, eu pedina ter o ano pasado e por unha serie de circunstancias que se deron neste Concello, pois non se realizou. Pero, evidentemente, cando estemos en condicións de facela, farémola. Agora, unha das cousas que piden vostedes na moción, que pide vostede, é que haxa un membro da oposición. Pois mire, non. Eu mirei todas as actas onde o Partido Popular fixo as xuntas de seguridade que correspondían e non vinha nadie do Bloque, nadie do PSOE, non vinha nadie. Só eran os mesmos. E hai unha normativa. E entonces a normativa indica que vamos estar os que temos que estar, porque nos tocou gobernar. E volvo a insistir, eso que intenta vostede trasladar é moi peligroso, porque pode, hai xente que lle pode facer caso, sabe? E di, non, a Melide non vou comprar, a Melide non vou tomar unha copa, a Melide non vou tomar un viño. Ten que ser vostede moito máis responsable. Polo tanto, moito máis responsable. Pois está xogando vostede con cosas moi sensibles. E está xogando mal, moi mal, de forma horrorosa. Polo tanto, eu, a miña opinión personal, e nas circunstancias que se dan, non vou a entrar na estrategia do alarmismo, en absoluto. Polo tanto, eu personalmente, os demais teñen libertad de voto, que fan o que queran, eu vou votar en contra. Alguna cuestión máis? Non? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Usted votou a favor, en contra? Pero antes non votou. Vou repetir a votación, para que non nos liemos. Votos a favor da moción. Ben. Votos en contra da moción. E os testes. Bien. Abstencións. Bien. Decai. A outra. Outra moción,
Presentamos esta moción por la situación que estamos viendo todos los días en la televisión, en la radio, en todas partes, que no sé, a la gente que tenga un poco de humanidad me parece que es un peso que se nos cae encima de la cabeza, encima de los hombros, insoportable. Entonces creemos que los partidos políticos tienen que posicionarse y desde aquí, lo poco que se pueda hacer, pues hacer algo al respecto. Por eso. Simplemente. Desde outubro de 2023 a faixa de Gaza vive unha gravísima crise humanitaria provocada pola agresión militar e a ocupación emprendida polo Estado sionista de Israel, que xa provocou a morte confirmada de máis de 60.000 civis, cunha porcentaxe elevadísima de nenos, nenas e mulleres. Cruéis estadísticas que se incrementan cada día que pasa e son, con todo, irreais, dado o número de desaparecidos entre os cascallos e o das persoas feridas, que se contan por centos de milleiros, segundo datos de Naciones Unidas e de UNICEF, etc. Os bombardeos indiscriminados, sumados ao bloqueo, xeraron unha situación crítica de fame e desnutrición que agrava a mortalidade infantil debido á falta de acceso a alimentos, auga potable e medicinas. A maiores, a poboación civil sofre ataques directos contra zonas de reparto de alimentos, refuxios, hospitais e corredores humanitarios. Accións que impiden a chegada de axuda vital e constitúen violacións flagrantes ao dereito internacional humanitario, configurando posibles crimes de guerra e actos de xenocidio, dado o patrón sistemático e deliberado contra a poboación civil palestina. Ante esta grave situación, o Concello de Melide ten o deber ético, político e humanitario de manifestar o seu rexeitamento da violencia, exixir o respecto aos dereitos humanos e apoiar a procura dunha solución pacífica, xusta e perdurable para o pobo palestino. Os acordos que queremos son rexeitar de forma contundente os bombardeos indiscriminados perpetrados polo Estado de Israel causantes da morte de milleiros de civis, especialmente nenos e nenas da Franxa de Gaza. Denunciar os ataques a zonas de reparto de alimentos, hospitais, refuxios e corredores humanitarios que impiden o acceso a axuda vital e constitúen crimes de guerra e actos de xenocidio. Exixir o cese inmediato da agresión militar israelí, a retirada do seu exército da faixa de Gaza e o establecemento dun alto fogo permanente que permita a chegada segura sen restriccións de axuda humanitaria. Manifestar a solidaridade deste Concello co pobo palestino de maneira pública, dando apoio e publicidade ás convocatorias de concentracións das plataformas cidadás que poideran realizarse nun futuro e que así o veñen facendo, nun caso desde o inicio desta crisis e noutro de maneira máis recente. Solicitamos así mesmo a colocación dunha bandeira palestina na fachada da Casa do Concello, como tamén se fai para amosar o seu apoio a outras causas. Instar ao Goberno do Estado e ás organizacións internacionais a garantir a protección da población civil e investigar e sancionar posibles crímenes de guerra e xenocidio. Exixir do Goberno do Estado medidas efectivas e claras para combater en nome propio dentro da Unión Europea e demais organismos internacionais a impunidade coa que actúa o Estado sionista de Israel, incumplindo reiteradamente as resolucións da ONU, masacrando ao pobo palestino, invadindo o seu territorio e agredindo estados soberanos limítrofes. Reclamar a suspensión inmediata do comercio de armas, munición ou cooperación militar con Israel, mentres persistan as violacións sistemáticas do dereito internacional e dos dereitos humanos. Promover iniciativas de sensibilización, cooperación internacional e axuda humanitaria para a población palestina afectada. E solicitar que este acordo sexa remitido ás autoridades estatais, organismos internacionais e organizacións de dereitos humanos. Que vai falar polo Partido Popular? Bueno, boas tardes a todos. Dende o Grupo Municipal do PP de Melide, en relación a esta proposta, a esta moción que se presentou da situación de Gaza, queremos comenzar deixando moi claro que nós non defendemos en ningún caso e nunca a violencia. A violencia ten que estar sempre a parte. Ningún tipo de violencia ni ningún conflito armado. Non queremos conflitos
a vía da responsabilidade, do diálogo, da coherencia é o que tiña que prevalecer neste caso, pero non só neste caso, sino en outros máis casos. O que sí que estamos resaltámoslo moito é que un non ao terrorismo, pero un non ao terrorismo de Hamás tamén, porque el utiliza de escudo humano a moitos civís. Tamén condenamos os ataques que ele sempre está a facer desde o 2023. Tamén é importante destacar que desde o noso grupo pedimos un cese inmediato das accións armadas contra a población civil. Hai que destacar o que é unha poboación civil, os meniños, as meniñas, os homes, as mulleres que están en campos de refugiados, en hospitais, diferencialo das accións que en todo momento está levando a cabo Hamás, un grupo terrorista que pon de escudos hasta os hospitais, porque sabemos que utilizaban túneles secretos que salían desde os hospitais para... Estuviste allí para verlos, non? No, pero eu púdenos ver nas noticias. Creo que se o podes ver... No, sigue. No. Hablamos despois. No, podemos discutir o que tú queiras, pero entón o que nos está dicindo é que nos vamos a falsear, ou que os medios de comunicación falsean o que nos están vendo dos campos de refugiados, das personas... No teñen problema. Sí, no, sin problema. Estamos de acordo na liberación dos recéns, tanto israelís como palestinos. Pero máis importante que tense que chegar a unha negociación conxunta para unha boa saída e a apertura de corredores humanitarios para esta xente que está atrapada neste conflito. A nosa posición vai ser sempre neutral, recoñecemento a Israel, que está a actuar de forma desproporcionada contra un pobo indefenso, pero non contra os terroristas, contra eses todo o peso. Vulnerando o dereito internacional e dificultando a entrada da axuda humanitaria. A axuda humanitaria que tendría que ser vital, porque as vidas humanas é o valor fundamental que debería de regir calquera decisión política tamén. Avanzar unha solución de negociación con Palestina, que Israel cese de toda maneira as actividades militares, pero diferenciando sempre entre a poboación civil e os terroristas. Bueno, vamos a ver. Que hubo un atentado terrorista é obvio, por parte de Hamás, todos o vimos. Un comentario que facías que vías polo medio de comunicación, depende porque medio de comunicación os veces, os medios de comunicación non son neutrales, son outra cousa. Informan dunha maneira ou doutra en función dos intereses. É dicir, que ver determinadas cousas, vimos como a extensión de bulos e por aí, ahora mismo aparece unha manifestación por decir algo en cospeito e resulta que as imaxes son do Líbano, por decir algo. Pero bueno, ahora, pero vamos a ver, vamos a empezar outra vez, ahora toca a mí. É dicir, estamos falando de que houve, máis ou menos, por un ataque terrorista, 1000 mortos. Bien, eso é condenable, sí. Desecrable, sí. Ahora, que despois haxa un aproveitamento para a aniquilación dun pobo, que o que se trata ahora mismo é dun genocidio. Están eliminando a un pobo da faz da terra. Están eliminando. E parece mentira que o faga un Estado como Israel, cando todo o mundo se solidarizou con eles, cando pasou o que pasou. Cousas que ahora hasta hai xente que nega que ocurriran. O holocausto. Vamos a ver. Eu creo que cando hai declaracións dun sujeto que di que vamos a hacer allí un resort, parece que están un pouco fora de lugar. É dicir, que se utilice os alimentos, cando se reparten os alimentos, que estén xogando ca fame
pareceme absolutamente non presentable, non por parte dun Estado, por parte de ninguén. É dicir, o que non se pode é ocurriu isto e a continuación que houve 1000 mortos e sempre sería, eu creo que non escoitei a un solo político que non condenase o atentado de Hamas, creo que non houve ningún. Ahora é máis difícil escoitar de unha forma explícita e clara que o señor ese que tiña moitísimos problemas políticos de índole doméstico está entrando a saco e matando a un pobo con ánimo expansionista puro e duro, sin máis. É dicir, non se pode matar a xente de fame, non se pode bombardear indiscriminadamente, non se pode ir a hospitales onde decías ti que había nenos, homes, mulleres e bombardealos, cortar todas as salidas de supervivencia que ten un pobo. É dicir, eso é, eu que non son excesivamente católico, eso veuno hasta o arzobispo de Santiago, é dicir, veuno claramente. É dicir, non podemos permanecer, porque pasou máis veces xa, un cala hasta que lle toca a él. Entonces, eu creo que condenar o terrorismo, sí, eu creo que esta moción non vai deso. Todas as persoas que están aquí, todas as que están no público e as que están aquí, condenamos o atentado. O que non podemos é aceptar que haxa 50.000 mortos e baixe para máis sin ningún tipo de defensa. É dicir, é que as persoas que están ali non se poden defender nin militarmente, nin están organizados. Ti viches, xa que ves os medios de comunicación, ti viches as fotos da fame destos rapaces que se lles cortan as costillas por fora e que en 2 días un pai que tiña un fillo de xa de telo. Sí, no, pero si non te estou quitando a razón, estou dicindo, non te estou quitando a razón, si te estuviera quitando a razón en parte ou en todo diríacho, pero non estou quitando, eu creo que estou dicindo que hai unha cuestión que non é política, que é moral, é ética e é personal. É dicir, eso é execrable. Entonces, pues, esa é a miña opinión. O que están facendo, baixo o meu punto de vista, é intentar eliminar a un pobo. Para qué? Para hacer los resorts que dice el señor ese ou para aposentar a máis colonos. É moi difícil poder defender o que está ocurrindo. Eu xa sei que non o defendes. Mónica? El escudar, el poner por delante a Hamas, evidentemente me parece ridículo, porque todos sabemos lo que hizo Hamas, todos sabemos de que hay que tener una respuesta ante el terrorismo de Hamas, pero el encerrar a un pueblo como marionetas, decir, ahora os vais al norte, después os vais al sur, ahora marcharos de este país, y si no es suficiente os cerramos todas las fronteras para que no os puedan repartir ni agua, ni alimentos, ni absolutamente nada, y dejarlos morir de hambre, y cuando están recogiendo la comida empezar a tiros o a tirar bombas, pues no sé, estarán los terroristas por allí por el medio. Pero yo creo que aquí en España, cuando teníamos problemas con el terrorismo, no nos dedicamos a tirar bombas encima del País Vasco ni el sur de Francia porque estuvieran allí los terroristas, que sabíamos que estaban allí escondidos. Y eso no, te ríes, no os riáis, porque él me acaba de decir hace un momento que los ataques de Israel hacia los palestinos era porque tenían túneles, se metían en los hospitales, entonces había que tirar bombas encima de los hospitales, encima de las escuelas, encima de los túneles para matar a Hamas. Da igual. Ya, sí, hombre, eso estabas tú, eso, tú demuéstrame eso, porque que yo sepa desde hace, mira, perdón, voy a calmarme, que yo sepa desde hace unos meses, desde hace mucho tiempo, la prensa fue expulsada de la Franja de Gaza para evitar que hubiese testigos. Los únicos informantes que hay son palestinos que, a través de medios de la prensa que estaban allí, que les dejaron medios para comunicarse, es la información que tenemos de ello, y lo que Israel transmite al resto del mundo, que es palabra de Dios. Entonces todos decimos lo que dice Israel, porque son los únicos que dicen las cosas, ellos y los pobres palestinos que están muertos de hambre, que el otro día salía en la radio un pobre hombre que trabajaba con periodistas franceses,
Los echaron a todos, él se quedó y seguía pasando la información a los medios franceses. Ahora está muriéndose de hambre y el hermano está pidiendo ayuda de forma insoportable a Francia para que lo saquen de allí. Es la información que tenemos. La información que echan en los medios de comunicación es una información de parte de Israel, de todos los medios económicos que apoyan a Israel. ¿Por qué? Como lo mismo hacía el Partido Socialista hasta hace poco tiempo, que nunca levantó la boca en contra de este conflicto. ¿Por qué? Porque había intereses económicos. Y lo digo claramente, me da igual. No viste imágenes de túneles, no viste imágenes de nada, porque las imágenes que nos dan son las que nos quieren dar. El resto de las imágenes no las vemos, porque no hay prensa que informe. Eso por otro lado. Y nada, lo de los escudos humanos, que decir que los escudos que los utilizan los terroristas, escudos humanos, en las colas de recogida de comida, no, porque no tienen ni comida. Entonces, me parece un poco patético recurrir a ese tipo de palabras para defender el asesinato de los terroristas de Hamás. No se puede defender para matar a un grupo terrorista, matar a todo un pueblo. Y porque sabemos perfectamente que desde que el conflicto no es de ahora. El conflicto empezó en 1930 y algo, cuando hubo la repartición de los territorios. Si ves los mapas en aquel momento de Israel, era diminuto. Y a medida que pasan los años, todo se convierte en Israel, todo se convierte en Israel. Se está echando absolutamente a los palestinos de sus tierras porque Israel necesita espacio. Los colones, si no sales, te mato y te echo de aquí. Y eso es verdad, y eso lleva pasando los últimos 50 años, y todos lo sabemos. Y quien no quiera saberlo o no quiera verlo es que es ignorante. No tengo nada más que decir. Bueno, moitas gracias. A ignorancia é moi atrevida, iso para empezar. Despois, o patetismo que tú dices, o patético, a mí non me parece unha situación patética. Se a ti che parece patética, entendémoslo con realidad, pero tú dices que foi unha situación patética. Tú sí que eres a persoa que tes totalmente a información verídica. Os demais é que vivimos noutro mundo. A ver se... No, é que usted estaba dicindo que nós non tiñamos a información, que eu non podía ver os túneles, nada, que eso era inventado. Yo no tengo la información verídica porque no hay nadie que me informe. Perdone que ¿entiendes? Explique. No hay nadie que me informe, pero la información de parte tampoco me vale. No, pero a mí non me importa. Sí, que eu non molesto. Claro. Parece mentira que usted volva a falar de ETA, cando ETA tamén foi un grupo terrorista. Entonces, que me estaba dicindo? Que ETA, que facía obxectivos indiscriminados, ou cando poñía as bombas, digo usted, porque, isto pode volver á hemeroteca, porque a hemeroteca sempre está ben, e ver a sesión despois en que, cando vostede se referiu a ETA, vale? No, pero, sí, está grabado, non se preocupe, pode volver a ver, sabe? ETA tamén facía terrorismo indiscriminado, ou cando iba a poñer unha bomba a un cuartel, eu fago esta referencia por usted. No, é que... No, pero foron palabras... No, pero estábamos... Señor Pérez, claro, pero... No, pero é que ela referiuse tamén a eso. Eu estou facendo hincapié no que ela se refire. Me entende? No, usted dixo que eu tiña dereito a falar. No, pero é que non, ela fixo... E non poñer eso, porque ela fixo incidencia en ETA tamén. Eu non puxen ninguna incidencia en ETA, foi a persoa, a portavoz do PSOE. Bueno, pois xa sabemos que desde 2007 xa non existe ETA, vale, moi ben, pero usted volveu a incidir. Pero bueno, debamos deixar moi clara a postura que ten o Partido Popular de Melide, Partido Popular de Galicia, Partido Popular de España, vale? Que entrada da axuda humanitaria, a entrada da axuda humanitaria
por corredores humanitarios, que entren médicos, que entren voluntarios. Eso é importante. Eso hai que recalcalo. Eso é o que eu lle dicía da súa moción. Pero non, usted non ten a verdade absoluta, Usted non ten a verdade absoluta, vale? Entón non se refira sempre, es que los medios, non sei que. Cada un ve os medios que quere ou pode, vale? Eu non lle rebato a usted os medios que ve, nem me importa. Eu vexo os que vexo e usted non ten a información para rebatir os medios que eu vexo ou os medios que usted ten, vale? Usted pode me rebatir o que usted queira da moción. Sí, claro. Non, usted rise, pero non cuestión de risa, porque é un tema moi importante. Sabe por qué? Porque se están xogando vidas humanas. Moito. Sí, bueno, eu entendo que no, de comprensión terá usted. Tendrá que ir vostede a que algún pedagogo, un psicólogo, un psiquiatra ou calquer persoa. No, pero no, que senón estáme dicindo que non comprendo, vale. Entonces, vale. No, que entrou ela, sabes? Vale. Bueno, pero é que ela está dicindo que sí. Bueno. O médico que sea, o di calquera en calquer momento. Este non é o caso. Estamos falando do que estamos falando. Si pode ser, tiñas vostede, vale. Estamos falando. Sí. Eu xa vale, pois hasta aquí chegamos. No, pero que non. Tiñase o tema. A cuestión é que, independentemente de que haxa outros conflitos armados en outras zonas do mundo, o que estábamos falando aquí era os palestinos. Non sei, un día falamos de Yemen, pues, bueno, ou de Birmania, claro, ben, xa, pero en este momento estamos falando desto. É dicir, os medios de comunicación, cada un ve os que quere, evidentemente, pero tampouco esquenza que hai unha desigualdade entre o agresor e o agredido, non o olvide. Eso non o olvide. Puxemos encima da mesa. Estámoslo poñendo dixémolo claro. Non a violencia está pero se eu escoiteite, se a mitad deste debate estaba solucionado con que lera vostede a parte final que leu. A mí xa me quedou claro. Se usted está en contra de que haxa un conflito armado, de que os israelíes deixen de matar aos señores, e que o Estado, os estados determinados, eu verei a boa voluntad de partidos políticos e outras institucións cando se vaya a reconocer o Estado palestino, quen está a favor, quen está en contra e quen quere quedar bonito, porque claro, as imaxes claman a Dios. Son imaxes que é moi difícil presentarse ante o público e dicirlle ao personal, no, eu estou a favor. Claro, eso xa sei que non vai facer ninguén. A cuestión é outra. A cuestión é que paren e que non poden anexionar un país porque queren. Porque iso foi o que fixo, pues, de outra maneira, de outro tipo de formas, o señor de Rusia con respecto a Ucrania. Crimea me viene bien e me la quedo. Eu creo que estou contento que se poña. É dicir, pero, de todas formas, é unha guerra máis convencional. Esta é simplemente un exterminio, unha eliminación. Eliminación por forza. Bueno, en calquer caso, eu creo que... perdona, sí. Sí, claro. Un momentiño. Vamos a ver. Tanto o PSOE como o BNG e penso que adiantemente tamén condenamos todo tipo de terrorismo. De entrada. Supoño. Dou por feito que sí. Que o condenades tamén. Condenamos calquer tipo de violencia, pero isto é unha violencia especial. Porque isto é un xenocidio, isto é a exterminación de un pobo. Primeiro empezaron coas bombas e despois seguiron coa fame. E agora, mentras van a buscar alimento, tiroteanos. Menos. Non, é que non o podes comparar. Isto é un elefante contra unha formiga. E poñer o terrorismo, claro, é comparar, sinceramente. Eu entendo que Rusia e Ucrania, pero, mira, están tirándose bombas uns aos outros. Aquí, uns tiran pedras e os outros
eran bombas. E o peor de todo é o silencio da Comunidade Europea. É unha vergonza. É unha vergonza. E sobre todo porque o agresor neste caso ten unha historia e todo o mundo o recoñeceu. E agora están exercendo sobre un pobo total e absolutamente indefenso unha violencia gratuita para eliminalos, porque non teñen intención. Non, isto non é jamás. A excusa é jamás. Eso é a excusa. Isto leva sucedendo dende que se implantaron por primeira vez israelíes en territorio palestino. Isto non é de agora. Isto é unha matanza, unha ocupación sistemática, a ocupación de Palestina, e agora é a aniquilación de un pobo, a aniquilación total. É o que pretenden, ademais é que o dino. O sea, non é... A ver, eu supoño que estades vendo a mesma televisión que vexo eu. E saliu o ministro, un ministro israelí, dicindo que a súa intención era aniquilar a todo o pobo palestino. Igual que os rusos con Ucrania, todos os conflitos son malos. Pero mira, agora estou che dicindo, nos falamos... Señores e señoras, vamos a ver. Vamos a ver. Ou nos centramos na moción que traemos ou hasta aquí cheguei. É dicir, non vin un debate tan desordenado, tan deshilachado e tan pouco formativo para a xente que nos está vendo en mi vida. Non sei anos que levo aquí. É dicir, cada un que fale no turno e que diga o que teña que decir. Acabou o tema, E non quero réplicas, nin contrarréplicas, nin colegueo de bar. Eso, a salida, falamos do cada un do que queira. A ver se nos centramos no que estamos. Estou no meu turno de palabra, sinceramente. O sea, esta persona como persona está en contra de calquer tipo de violencia. Dame igual en Sudán, en Yemen, no Congo, dame igual. Isto estamos lo vendo retransmitido todos os días na televisión. Todos os días. E eu non sei vos, pero a min encóllese o meu corazón. Encóllese o meu corazón. Por eso estamos agora mesmo falando desto. E, de verdade, condenamos calquer tipo de violencia, incluso a de Rusia. Pois eso. Entón, é simplemente recoñecer que se está cometendo un xenocidio, unha exterminación, e nada máis. E non poñer por diante porque nós non damos, bueno, penso que en ningún momento da moción se nomea a jamás como que estuvemos defendendo, penso, vamos. Entón, é simplemente poñer a cada un no seu sitio. E que a historia, a min calláseme a cara de vergonza cando dentro de 2 xeracións nos boten en cara que non fixemos absolutamente nada. E nada máis. Moitas gracias. Ten vostedes un minuto. Procure aproveitalo. A poder ser sin réplicas, contrarréplicas e cosas variadas. Estou de acordo, é dicir, hai que condenar todo tipo de violencia, todo conflito armado, todo tipo de terrorismo, que se liberen os recéns, pero o orixen agora non é o que está pasando agora, senón, na miña opinión personal, é un xenocidio en toda regla, e sobre todo con familias, nenos, nais, avós, etc. Destruíronse hospitais. Que reconstrucción, que non vai pagar? A única negociación, na miña opinión, que hai agora é restaurar o Estado de Palestina e restaurar todo o mal que se fixo. Nada máis. Gracias por a súa brevedade. Vamos a ver. Pasamos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Non há lugar a máis votacións. Nadie se abstuvo. Entonces, votos en contra, votos a favor. Bien. Pois, creo que se acabou. Ruegos e preguntas. Rogo, si me permite, cando queiran. Vale, venga. Sí, eu teño un rogo. Ben, na
na documentación que temos revisado para este pleno, na dación de contas de decretos, temos atopado algunhas solicitudes de información pública e de acceso a expedientes. Sodes sabedores que esta servidora, non tanto os concelleiros desta legislatura, vale? Aquí me fago un pouco responsable, inda que isto é un equipo. Sodes sabedores que Dalia García, como portavoz do PP, sempre tivo un cabalo de batalla co acceso aos expedientes, é dicir, e con volver á radio municipal e ese tipo de cousas, porque eu creo que había máis ou menos un pacto non escrito en que nos plenos se debatían todas as mocións, independentemente que se decaeran ou non. Xa dixen no anterior pleno que estabades no vosso dereito e as maiorías mandan e as reglas do xogo están aí e o ROF está aí, pero si é certo que me chama poderosamente a atención que neste caso o Grupo Popular rexistra unha solicitude de acceso a información o 30 de xuño de 2025 que recordaredes de parques infantís e algunha serie de accesos á información e sistemáticamente, a pesar de que efectivamente hai un informe de secretaría de 2019 que tamén se fai mención no expediente cando se lle dá audiencia a outras persoas e normalmente accedemos a información 2 meses posteriores, co cal é o noso traballo, non estou botando por terra, somos concelleiros do ámbito local, o ámbito máis agradecido e chegado ás persoas, pero tamén é certo que 2 meses e 2 días neste caso para acceder a un expediente e así sistemáticamente pois se nos fai difícil conciliar a nosa vida laboral con o labor que nos require o pobo de Melide como concelleiros, neste caso na oposición, é dicir, de fiscalización do goberno. Entón, retomando un pouco o tema, vendo como hai solicitudes do 2 de xullo de 2025, expediente 2025/X, 999/000118, no que unha persoa familiar dunha concelleira accede ao expediente, en este caso histórico, é dicir, hai que buscalo, non hai que facerlle un clic como temos agora a sorte de ter expedientes administrativos electrónicos, que é unha das cousas que nós temos metido en rexistro nesta legislatura non, no anterior mandato, e o mete o 2 de xuño de 2025 e ten acceso o 30 de xullo. Nos sometemos o 30 de xuño e temos acceso en 2 meses e 2 días exactamente e así continuamente. É dicir, eu creo que este favoritismo non é beneficioso para este concello. É dicir, estando eu, e podedes mirar, que sodes asiduos a mirar o que facía eu ou o que facía o PP, neso, aínda que non estamos de acordo en múltiples cousas, e é certo que cando se goberna un preso do que fai, neso podedes mirar os meus decretos e non dilataba para nada o acceso á información. Hai unha lei de transparencia a nivel estatal, hai unha lei de transparencia a nivel autonómico, é certo que non temos regulamento de funcionamento interno, creo que debemos traballar conxuntamente en esa cuestión e creo que se nos debe tratar coa determinada igualdade, é dicir, me parece macanudo que se responda nun mes. Sí, me parece macanudo, aínda que sexa marido, sobrinho, o que sexa, vivemos nun pueblo e me parece macanudo, é máis, se cumpre co que di a lei da transparencia, pero o que pido neste pleno, e non o trouxemos, se non o meteremos tamén por rexistro, se queredes, o que pido neste pleno é que eso mismo, é dicir, que os 5 días, que sí que se contestan 5 días, eses 2 meses e medio tamén sean un mes para o Partido Popular, porque creo que o favoritismo non axuda a todos. No, Ana, hai un decreto, e aquí hai 30 de xuño e hai 2 de setembro, aquí hai 2 de xullo e é un expediente histórico que ten moitísimo máis traballo, é dicir, hai que buscar actas históricas, non é darlle un informe, vale, que eso antes podía compralo, é dicir, antes, cando tiñamos unha administración non digitalizada, había que fotocopiar, poñer un funcionario, hai unha serie de traballo, e efectivamente os que gobernamos sabemos que non é doado, decía Carmen antes, é dicir, do feito ao treito, queres facer moitas cousas e a administración é un mastodonte.
o teño dito eu, por iso cando digo procedimental, o digo con coñecemento de causa. Entón, oye, costa tanto facer o mesmo cando é un clic, polo tanto, convido dende esta bancada, e o digo a nivel persoal porque é como un cabalo de batalla, xa sei que a política, que as preguntas do pleno, que non sei que, isto queda para aquí, o debate. Agora, por que dunha vez non se contesta a todos en un mes? É dicir, non podemos acceder en un mes. Que se gana? Que se gana facendo e tú máis? É dicir, aí non me podes decir nada, porque neso teño a lei de transparencia encima da mesa. Polo tanto, fora favoritismos e igualdade de trato. Para o PSOE, para o BNG, para Adiante Melide, para o PP, para o Ciudadano, que sexa. Non, firmou vostede o decreto, señor alcalde. Entonces, pero non quero dicilo porque saberá que me ten escoitado neste pleno que os terceiros que nos rodean, é dicir, os seus terceiros, os meus terceiros, que temos todos e que levamos na mochila, non están aquí sentados. E, polo tanto, por respeto, revise vostede o expediente, eu doulle o tipo de expediente, revise o expediente e darase conta do que estou falando. É dicir, se a mí me contesta, digo a min, Grupo Popular, en 2 meses por defecto, continuamente, 2 meses e unha semana, o que sexa. Unha vez podía comprar, pero a outros, se lle contestan menos dun mes, cumprindo a lei de transparencia, oe, perfecto, eu tamén quero ese mismo trato para calquera formación política. Polo tanto, non podo deixalo pasar, porque creo que é saúde democrática. Estou de acordo con que se faga, pero que se faga tamén para aquí. Vale? Vale, entón, o rogo é que se trate de acceso á información ao PP igual que a outro. Cando o PP pide neste momento documentos electrónicos. Ese é o rogo, que se trate por igual. Xa sei que non hai regulamento, pero hai lei de transparencia. E a lei de transparencia obriga a un mes.